unha vez máis seguimos concentrados para ter un PAC pola tarde. A Xunta non quere escoitar e seguimos nas mesmas. Frío, ponte algo, ¿eh? Sí, hace frío, hace mucho frío. Porque hace un rato cayeron, dijimos correr. Pero no quedaste ahí, ¿no? Sí, no, cayó. Pero lo que quiere, bueno, cayó. Ai, mira, mira. Pero bueno, con el día que estar no estaría tampoco, ¿eh? Está un día espantoso. Andaba siempre con María Jesús, con su tía. No sé si es hermano o es hija. Yo creo que es hermano. Puede ser. Pero el sol también está entrando el aire, ¿eh? Bueno, a las 3 nada más se paraba mi compañero. Pero, a ver, porque ya para el martes ya en el horario ya cuenta con nuestro amarillo por ahí. A ver. Nos arrimemos. Mejor la grabación, si no, no te sabes nada en la grabación. Dixemos o venres pasado íbamos a traer unhas follas para reclamar e presentar diante dos follas do Profesor do Pobo do Valedor do Pobo e tamén podemos presentar nas follas aquí está explicado nas follas precisamente o que realmente necesitamos e o que queremos e o que nos corresponde, sobre todo eso, o que nos corresponde por dereito. Na folla vai unha introducción de o que é a sanidade, sobre todo a sanidade pública, e ademais despois ven a atención primaria e o piar fundamental e a posta de entrada do sistema sanitario, ven todo explicadiño moi ben. Non obstante, o Centro de Saúde da Pobra do Caramiñal non está a cumprir esa función primordial da atención primaria. Desde fai tempo xubilouse unha das persoas que cubrían as 7 plazas
facultativos que tiñan asignadas ao consultorio e nunca se volveu a cubrir. Pero das 6 que restan, tampouco están a cubrir na súa totalidade nos últimos tempos. Con períodos nos que o personal médico chegou a estar reducido a só 3 facultativos e facultativas, saturando os cupos a atender por parte do personal restante e alongando moito o tempo para lograr unha cita e ter a atención médica precisa aquí. A maiores deixouse de prestar os servicios de urxencias en horario de tarde que de sempre se atendeu no centro de saúde da Pobra. Atopámonos agora sen ese servicio en horario de tarde, obligando aos nosos veciños e veciñas a desplazarse a Ribeira e saturando aínda máis os servicios de urxencias do PAC de Ribeira ou do Hospital do Barbate. Por todo iso, as persoas que solicitamos da Consellería de Sanidade do Goberno galego as seguintes cuestións: dotar ao Centro de Saúde da Pobra de todo o personal que lle corresponde por poboación dunha maneira estable, que permita unha atención de calidade e cumprido os objetivos que a atención primaria debe ofrecer. Dotar ao Centro de Saúde da Pobra dun PAC ao tempo completo que evite os desplazamentos da poboación e a saturación doutros puntos de atención continuada da comarca. Entonces isto, despois ten, xa sabedes todos, nome, apellidos, DNI e asignatura. A única condición que se necesita para firmar isto é que unha persona sea galega. É a única. Os rapaces tamén poden firmar aqueles que teñan o DNI, porque eles tamén son usuarios da sanidade. ¿Dónde se firma eso? Van a poner por todas Hacemos varias partes. cosas. Van a dar después follas, para. A ver, por as farmacias, por o centro de saúde tamén estará, por certos comercios. O que sí tamén podemos facer é, se todos colaboramos e alguén quer levar unha folla para que a súa familia firme, os seus coñecidos que non veñen aquí, pero que tamén poden firmar, entón, pois entre todos, non que anden o miércoles pondrémonos no mercado, entonces así, se colaboramos todos, os que queiran, queren levar algunha folla, poden levala, e o viernes que ven, pois traelas a firmada. Así cantos máis mellor. Cantos máis mellor. Non vamos a poñernos un número límite, eso tampouco. Pero, como nos vemos aquí todos os venres, entonces, eu que sei, amigos, familiares, que claro, aquí non podemos estar todos, que hai xente que traballa, pero vos se podedes levar as follas, que poida, entonces xuntámonos moitas máis firmas. Eso eu creo que é a base de que podamos juntar todas as firmas, non que salen 2 personas a buscar firmas por aí. Todos colaboramos, seguro que chegamos a un número moi importante de firmas para presentalo diante do Valedor do Pobo. Que non crean, isto faille daño, porque que non crean que son os que vimos aquí. Que vexan que hai moita xente protestando e que queremos de feito un PAC en condiciones. Queremos un centro de salud en condiciones, non de tercer mundo. Nós estamos no primer mundo para moitas cousas, porque tamén temos que estar en sanidade para estar no primer mundo. Porque non é cuestión de cargo, é cuestión de administración, é cuestión de organización. Por lo tanto, que non digan por aí que non hai médicos. Hai médicos, hai que pagalos. Entonces non podemos facer unha oposición, o sea, unha oposición para médicos de 300 plazas, poño por exemplo, que se presente 700 personas, entonces hai que hai 700 médicos. Pois entonces que empleen a esos médicos e que todos teñamos unha sanidade pública, universal e en condiciones para toda a ciudadanía. Que teñamos pediatras, que teñamos estos médicos oncolóxicos, que teñamos médicos para a terceira edad, e non estar esperando por unha cita 15 días de primaria, e despois da de secundaria, a segunda vamos a ver cando nos la dan. E iso é o que non se pode permitir. Eso está nas nosas mans, non permitir que nos tomen o pelo.
porque nos están tomando o pelo. Así de claro, a todos os ciudadanos. E hai hospitales privados que se están surtindo de clientes da pública. E ainda dicir, a ver, se a un da pública, a un da privada, que sale ben ter un paciente, un cliente, a pública teñe que salir mellor, porque non hai un intermediario. Pero en cambio, están tomando o pelo. Bueno, eu creo que se levamos as follas, que é o máis importante neste momento, podemos ter isto, se non é para a semana, para outra semana, non vamos tampouco a poner fechas, nin datas, podemos ter bastantes firmas e poder presentalas no valedor do povo. Eso é o máis importante pois, para que digamos, os deberes para facer. Vale? Janinane, Ublia, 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 ni nane, Ublia, ni nane, Ublia, ni nane, Ublia, ja ni nane, Ublia. Oje, sí. Oje un par de ellas. Pero si no vamos a ningún lado, casi no vamos a poder firmas. No, pero bueno, pero es más bien. Habilitar retoque. Botón mostrar menú. Te damos la opciones del compartir. Elige efectos. Micrófono. Cambiar de cama. Top fans. Top fan. 40 usuarios. En directo 12. Finalizar. Botón. Seguro que quieres dejar de emitir en directo. Cancelar. Terminar. Botón. ¿Qué tal?